Eu creo que non é boa nova. Galicia perde a posibilidade, cando menos, de unha das... a sede que estaba confirmada, ademais, non se vai producir ningún caso despois da noticia de hoxe. Non é boa nova. Unha serie de compromisos que se dixeron públicamente, que agora se recoñece tamén que non van ser posibles e, polo tanto, eu creo que non o é, e a mí me gustaría que houbera esa posibilidade. Dentro diso, nós aí sempre dixemos e imos decir o mesmo. A Xunta de Galicia está disposta a colaborar na consecución. Ahora a sede de Coruña xa non vai ser posible. Dixemos nun acordo que tomamos en Consello na medida das responsabilidades orzamentarias e despois aclaramos, ademais, un esforzo moi importante. Estaríamos dispostos a aportar un 25% dos costes cando os coñezamos e vexamos que son os costes razoables. Por lo tanto, a aportación da Xunta de Galicia sería con vistas a que aproveitar esa oportunidade de poder ser sede do Mundial. Todo o demais, nestes momentos, eu non lle podo... Temos unha colaboración xeral para mellorar infraestructuras deportivas en moitos concellos galegos, pero non un compromiso expreso para nada en concreto. E, polo tanto, a disposición acordada da Xunta de Galicia era e é para ser sede do Mundial, non para outra cousa neste momento.